Mal. Moi mal. Santa Comba está moi mal. Eu gostaríame preguntarlle a esta xente que quería o cambio, ou que tanto falaba de cambio, se este era o cambio que eles querían. Pero asómbrate, José Manuel, asómbrate. Eu digo porque eu teño que dicir se non rebento. Algunha da xente que foi na lista dos empresarios, en números de arriba, non en números 19, 18, chamaronme onte pola noite pidíndome que non dimitira, que iban a intentar. Tú fíjate que responsabilidade de algunha xente, de verdad, ou que irresponsabilidade, pidíndome que non dimitira, que iban a intentar facer cesar o seu cabeza de lista, que era un estorbo para Santa Comba, así de claro. Entonces, que iban a intentar algún deles de concejal, e logo que non tiñan ningún inconveniente en facerme a min alcalde. Tú fíjate que coherencia da xente. O sea, preséntanse nunhas eleccións en contra miña, para votarme a min fora, e ahora xa non querían que me fora. Onte pola noite. E teño as chamadas aquí no teléfono, o que as queira ver enséñollas. 4 ou 5 chamadas de 2 personas que iban en listas altas dos empresarios, na lista dos empresarios, para que non dimitira. Pepe, non dimitas, con nós non vas a ter problema, vamos a forzar a dimisión do cabeza de lista e nós vamos te poñer de alcalde. De verdad que é asombroso. Dice, pero que coherencia política ten esta xente. Pois moi mal ten que ir as cousas Santa Comba, José Manuel. Eu digo sinceramente, Santa Comba vai de mal en peor. Por que? Cando eu entrei en política no ano 91, eu non tiña nada en contra de ninguén. Acabo de dicir, non tiña nada en contra de José Manuel Arufe. Nada. A mí José Manuel Arufe, meu pai, foi concelleiro con el moitos anos, eu non tiña nada en contra dele. Sabía que eu non lle iba a facer, ou pensaba que non lle iba a facer daño como alcalde. Pensaba que non lle iba a facer daño políticamente. Que ele iba a seguir de alcalde, eu iba a estar na oposición con 4 ou 5 concelleiros, íbame foguear na política, iba a ver o cara a política, e logo se me gustaba seguía, senón, para a seguinte legislatura deixaba. O que non se pode entrar en política é con resentimiento, que é o que pasou nestas eleccións en Santa Comba. Resentidos. E non hai pior cousa na vida, José Manuel, que ser un resentido. E Ucha, que non é un resentido, é un bo rapaz, é unha boa persona, faltanlle moitas cousas, como nos faltan a todos, pero, mira, ten as súas cousas. Infantil si queres, moi infantil si queres, non? Experiencia, faltalle toda, non? Man esquerda, toda. Porque con 4 concelleiros tiña que ser máis humilde coa oposición. Máis humilde. Coa oposición é con todo, non? Ele non pode vir aquí á radio e insultar a todo o mundo, non? O sea, ele está por encima do ben e do mal. Dicía eu, fai un momento, noutro medio, dice que en Santa Comba parece como se nacera un Mesías, non? Un Salvador. Aquí ninguén é Salvador, aquí somos todos iguales, que non hai salvadores ni nada. Pero Ucha, puxérono aí. Ucha posicionouse para ser alcalde, pero el pensaba de non ser alcalde. Pero puxérono. E os responsables da situación política de Santa Comba son as 2 candidaturas independentes que apoyaron a Ucha e logo deixaron como deixaron. A ingobernabilidade de Santa Comba debe ser esos 2 grupos políticos independentes. Eles foron os que quixeron sacarme a min para poñer a Ucha. Para poñer a Ucha non. Naquele momento, ese fomos tripartito e 3 alcaldes. E así. O PP sempre estuvo no mesmo lugar que sempre. Sacou 8 concelleiros, presentou o seu candidato e estuvo sempre no mesmo lugar. E é increíble, José Manuel, increíble. Ofrecemos patar con Ucha naquele momento. Eu que quería para Santa Comba era un goberno estable. Estable. Non quería ser alcalde. O PP renunciou á alcaldía con 8 concejales e 3.000 e pico votos. E dáballe a alcaldía a calquera dos outros grupos, única e exclusivamente para facer un goberno estable.